Ola, moi bo día, que tal? Que tal estades? Un día máis de verán, unha mañá máis nas casas da mocidade e un directo máis cas compañeiras de Sedra que nos traen hoxe un temazo, ademais. Ola, por aí, ahora mismo nos conectamos. Recordarvos que estamos abertos nas casas da mocidade, que temos horario de verán, pero que seguimos accesibles, que ademais, aínda máis que nunca, abrimos polas mañáns de luns a venres e despois pola tarde de venres e sábados, vale? Así que podedes virnos a facer unha visita sempre que o queirades, vale? Voume conectar xa ca compi que xa me anda pedindo por aí que, como vos comentaba, trae traca, Así que vamos a resolver dúbidas plantexar outras novas, preguntas novas. Que tal, bo día? Hola, buen día, ¿cómo estáis? ¿Cómo estás? Moi ben, que tal estás ti? Alegro, me reí, ahí, aquí en este día galego. Vale, e se estaba comentando ahora, según estábamos comenzando o directo, que traemos un tema potente. Sí, Potentillo, pero bueno, vamos a falar un poquillo, bueno, que sempre facemos directos contigo, Jan, vale, pero como que a veces deixamos de lado, pues, todas esas cousas que facedes desde Sedra, que non só están ao alcance da xente moza, pero que están ao alcance das familias, de profesionais, de unha persoa individual que son eu e de repente teño aí algo que me anda rolando na cabeza que podo plantexar unha pregunta, ¿no? Entonces, vamos a recordar, refrescar, que estades aí non só para a xente das casas da mocidade, que encantados, obviamente, senón para moitas outras máis persoas. eso es. Trabajamos con diversos programas, ¿no? Que acompañamos a parellas, a persoas individuais, facilitando información, facilitando material, facendo probas de VIH, a proba da saliva rápida, tamén facilitando facer probas de embarazo, acompañamos a familias e damos formación ás familias e principalmente acompañamos as persoas migrantes que neste período, este proceso de migración e de mobilidade humana, pues poden perder un pouco os seus referentes, os seus contactos, os recursos á hora de acceder a servizos de información e de formación en sexualidade. Todos os programas son subvencionados, ou seja, pagamos todas nós con os nosos impostos. Entón, por favor, aproveitémolos. Tamén se traballa, se imagina, nunha entidade, queres facer algún programa que temos disponibles. Temos un programa exclusivo, por exemplo, para centros de protección de menores, de centros de medidas judiciais, que tamén está disponible. Se eres educador e educadora e queres facer unha formación específica, e está nas nosas mãos facilitarte tamén material, información. Ou seja, temos un abanico de cousas moi potentes a cales podes acceder de maneira gratuita. Os servizos de asesoría son anónimos, confidenciais, así que aproveitade. Mira, toda esta información e, ademais, a palabra máxica que é, sobre todo, quizáis, nestes últimos tempos que nos anda detrás, que é gratuito. O sea, que desde Sedra se ofrece todo este tipo de información e ferramentas de xeito gratuito. Así que non podemos perder esta oportunidade de poder contactar con vos, que ademais é super sinxelo, redes sociais, teléfono, un correo, unha chamada. Claro. Estades accesibles de todas as formas habidas e por haber. Eso é. En Oleiros, por exemplo, traballamos moito con servicios sociais, o cal tamén é un alicerce, non? Os programas de cooperación que temos e cas casas da mocidade, ou seja, que tenes aí espazos para acceder de unha maneira moi cuidada, respetuosa, sin sentirte xuzgada en ningún momento. O que estamos é para acompañarte e para que vivas mellor, para que vivas ben a túa sexualidade de maneira sana, igualitaria e principalmente praceteira. Ajá, eso é. Sempre con placer, ¿no? Quererse a un mesmo sobre todo. Vamos a meternos, ¿no? Porque lanzamos este título, ¿no? Que falando coa compañera, con Jan, decimos, joder, que podemos falar e demais, e sempre ten ideas na mente que a min despois me explota o cerebro, claro, porque estou encantada de traballar con ela. Joder, ai,
moita información sobre información e polo medio moitas mentiras Sí. sobre este tema que é a lei trans, bueno, que comúnmente coñecemos como lei trans, porque esto hai que desarrollarlo un pouco, non nos podemos quedar, la lei trans, bueno, sí, ok, no. Cando falamos de lei trans, de que estamos falando? Cal é o seu nome completo, nome e apelidos, non? Eso é. Porque creo que é importante comezar falando o nome realmente da lei, non? Porque ali o nome da lei fala mención á igualdade real e efectiva das garantías dos dereitos do colectivo LGTBI. Que ocorre? É unha lei que ven a ampliar dereitos, os dereitos non se perden, que eso tamén é outra cousa que está por aí pululando, non? Eso que ven a ampliar dereitos e fai mención a que existen uns dereitos que fai parte dos dereitos humanos, que son os dereitos sexuais e reproductivos, que teñen que ser respetados. E para que isto sexa real e efectivo, como o propio nome da lei indica, pois hai un marco xurídico que ten que ampararlo. Claro. Cando falamos de leyes, no, é o que dices ti, non podemos quedarnos con que hai unha parte restrictiva. Non. A idea é que amplifique a positivo, no, a máis, todos eses dereitos, no, que queden claros, ademais, clarificar os dereitos que temos. Non só expoñelos, non, e que ademais é que hai un papel legal de fondo que sostén que eu teño esos dereitos, non? Sexa a lei que sexa, non? Isto deixámoslo claro, pero sí. Claro, ademais se desenvolven pois, medidas de acompañamento e medidas de protección xurídica non simplemente para as persoas trans. Se falamos solamente de lei trans, pois estamos reducindo a un ámbito moi pequeno, non? 1% da poboación son persoas trans. O que fai é garantir e desenvolver accións positivas para que as persoas lesbianas, bisexuais, intersexuais, transexuais teñan garantizados estes dereitos. Non simplemente nunha esfera biolóxica ou registral, que se quedou aí, non? Sexa referente ao sanitario ou registro, cambiar de nome no registro civil. Fala tamén de garantir pois, dereitos para a identidade, para a orientación, para a expresión de xénero, para a diversidade de familias. Ou seja, que é unha lei moi ampla, que eu tamén recomendo, é moi fácil de entender, está moi ben redactada, é só simplemente meter na internet Google e ler a lei para tamén quitar moitas das ideas e os prexuízos que poidan ter. E se tedes dúbidas, sempre podes mandarnos un correo e nós tamén falamos de un ponto específico, vale? Porque hoxe é un directo moi cortiño, non nos vai dar tempo de explayarnos tanto como nos gustaría, pero para eso tamén contade con nos. Claro, para poder resolver as dúbidas, o que decíamos, estades a un golpe de clic, de calquera clic, digamos, así que sí, vamos a aclarar dúbidas generais, ¿no? Pero si queremos afondar un pouco, podemos seguir en contacto. Isto, por suposto, clarísimo. Cando falamos eso, ahora que se aclaramos que non é tan específico, digamos, porque é moito máis ampla, cando falamos de lei trans, ¿no? É moito máis ampla do que os titulares solen expoñer, sale a pregunta de por que é necesario que haxa unha lei, ¿no? Este tipo de lei. Por que é necesaria esta lei? Claro, mira, en España se calcula que máis ou menos hai 3,8 millóns de persoas dentro do colectivo LGTBI. Vale, ou seja, é moitísima xente. E poucas me parecen, O sea, está ben, é moitísima xente, pero somos 54 millóns. Claro, as estadísticas ten este punto de que a veces as persoas pois, non poden participar, ¿no? Como son o caso, por exemplo, das denuncias de delitos de odio. Se estima que máis ou menos 280.000 persoas sufriron ao longo dos últimos 5 anos delitos de odios pois, por identidade ou por orientación sexual, ou seja, por ser gay, lesbiana, por ser unha persoa trans. Esa é a última estimativa feita pola Federación en España neste ano 2023. Hai un estudo agora en febreiro, fai pouco,
E conta eso, ¿no? Que máis, por exemplo, é unha Coruña e un poquinho máis. Coruña ten 250.000 habitantes, imaginaros toda unha Coruña que pode ter sofrido discriminación ou delitos de odio, que son delitos no, por feito pues, de amar diferente ou expresar a súa identidade, ¿no? como quere ser. Entón, para garantir estes dereitos e para que haxa tamén máis penalización, pero que tamén haxa máis formas de vivir libremente, se fai necesaria e efectiva un marco legal que ampare moitas das cousas que saen, non? Esta lei non simplemente sai cambios no rexistro, pero si tamén sai fomento de accións de educación sexual, fomentos de accións positivas no ámbito laboral, xa que, por exemplo, o colectivo de persoas trans é o colectivo máis discriminado referente a acceso ao emprego, en búsqueda activa de emprego e sufren moitísima discriminación. Saiu tamén unha enquisa que falaba que un 61% da xuventude trans ha tido pensamentos ou conductas suicidas. E iso tamén é derivado dun aspecto de violencia moi grande que sufren, ¿no? De bullying, de violencia, pues, por exemplo, o maior tema que falan de violencia é no transporte público, algo tan sinxelo que coller o bus que para ti e para mí non nos supón, imagina, ter medo ou ter recelo de que poda sufrir algún tipo de violencia. Para unha persoa trans pode ser un lugar ou un espazo discriminatorio. Tamén no ámbito sanitario, tamén, por exemplo, por chamarte dun nome que non te corresponde a túa identidade, ao nome que ti tes. O sea, son moitas formas de discriminación e de violencia que están sufrindo no día a día, ou no noso día a día, estruturais, económicas, sociais, sanitarias, que fai con que sexa necesario un marco legal que ampare os dereitos das persoas. Totalmente, o sea, ahora que o poñemos así un pouco enriba da mesa, non? Asusta moito que haxa tanto medo, non? E que é un medo que é real, non? Porque esta xente se siente atacada, ofendida non, recibe ofensas. Ao final está sendo moi discriminado, hai moita violencia por detrás, non? Que non só é violencia física, que temos que aclarar que as violencias non só son físicas, hai violencias verbais, discriminatorias. Entonces, cando non hai unha igualdade patente, non? Que se vexa na sociedade, falamos dun problema, dun gran problema. E un problema de saúde tamén, porque eso influye na saúde mental e afecta a as persoas a vivir en liberdade. Totalmente, afecta a saúde mental de xeito brutal. O sea, xa non é o que falamos, non falamos de violencias físicas, sino que está habendo violencias que repercuten na miña saúde mental, non? E fan, pois, como decías, que había moita xente nova, moita xente xoven, que tuvera conductas suicidas, etcétera, etcétera. Entonces, isto sí que debería ser un montón de bandeiriñas vermellas que temos que ter en conta. Cando falamos de transexualidade, non? Hai por aí rumores, falas, conversas de xente e medios, non? E medios de comunicación, incluso, que se fala de que a transexualidade é unha enfermidade. Que é isto? Vamos a ver. E ainda seguimos escoitando. Pero bueno, sí. Hai xente que fala que ser transexual, de estar en proceso de transexualidade, dun cambio, é porque tú tes unha enfermidade. Claro. Mira, ata o 17 de maio de 1990, pois xa fai nada, hai 33 anos, o Día das Letras Galegas de 90. A Organización Mundial da Saúde decidiu eliminar a homosexualidade como categoría de enfermedade, ou seja, fai nada.
porque o que mencionaba era como unha enfermedade que era curable, ademais. Por iso tamén hubo tantas formas de discriminación e de violencias como aínda existe, que son as terapias de conversión. Sí? Sí. Claro, e fai 5 anos nada máis, en 2018, casi nada, a Organización Mundial da Saúde tamén decidiu eliminar a transexualidade como patoloxía, que é unha das reivindicacións que levábamos moitos anos o colectivo pues, dicindo, oye, non somos enfermas, non? De feito, pasou por moitas etapas. A última foi a disforia de xénero, e hai compañeras trans que falaban que non son disfóricas do xénero, que son eufóricas do xénero. Aquí un aperta enorme para Laura Bugallo, activista maravillosa. Así un pouco de humor frente a toda esa discriminación, non? Entón, isto facilitou tamén que se vexa non como enfermedade, que non é unha enfermedade, non? Falan máis de condicións da sexualidade das persoas, ou seja, que non podemos falar de transexualidade como enfermedade, non é, e é un discurso pues, bastante discriminatorio. Efectivamente, isto nos fai recordar, claro, que decías, ¿no? Que antes de que chegara, ¿no? Ese momento, ¿no? Que se vislumbrou a humanidade en que a homosexualidade non era unha enfermidade, máis tardou en vislumbrarse que a transexualidade non era unha enfermidade tamén. O sea, se xa tardamos en recoñecer, ¿no? Como sociedade, a nivel xenérico, que a homosexualidade non era unha enfermidade, que non hai un tratamento, porque non precisa dun tratamento, é así, máis nos fai ver que era necesario poñer os puntos sobre as IES, ¿no? Sobre esta lei de dereitos sobre as persoas, o sea, que é unha ampliación de dereitos generais, que non é só unha lei trans, unha lei LGTB, ao final amplía os dereitos das persoas. Isto importante parece que é. Saliu tamén moita información, porque nos ves dicindo que hai que facer moito fincapé no marco legal, efectivamente, sobre esta lei. Saliu moita información do que creo que é necesario falar agora neste directo. Porque saliron un montón de cousas, queremos ver, ou sería interesante ver, que é o que ampara esta lei, ¿no? Dentro deste, como tú nos dices, ben, neste estado de dereito no que vivimos. Eso, importante. Ver que ampara este marco legal, ¿no? Porque hai un montón de cousas que xa entramos a desmentir eses bulos, ¿no? Hai bulos aí espectaculares, maravillosos, que parecen unha fantasía, unha película de ciencia ficción, que xa son necesarios atacar, e hai outros que é necesario reforzar. O sea, unhas verdades que son necesarias reforzar. Que nos podes contar sobre isto? O primeiro, creo que resaltar que al falar das leyes e a falar do Estado de Dereito, falamos do marco español. Porque moitas veces, cando se fala de marcos legais referente á transexualidade, se fai moita comparación con outros países, concretamente con Estados Unidos e con outros. A realidade de outros países é a súa. A forma de vivir allí é a súa. Se o comparamos, estamos facendo unha comparativa desigual e injusta. Entón, falemos da nosa realidade e o que nos move desde aquí. De feito, este directo vai dende aí, de falar sobre o marco legal e o que está amparado dentro da lei. Non entraremos en outras condicións, vale? O sea, que creo que é relevante. Se hai un marco legal que nos está apoiando, pois utilicémolos a noso favor. Que todas as leis poden ser modificadas? Tamén. Que fai falta a veces revisar cousas? Tamén. Pero neste momento temos un marco legal que foi modificado para a protección. Entón intentaremos falar dende aí. Non sei se querías... Sigo aquí. Claro, se mencionan varias cousas, ¿no? que imos resaltar agora, ¿no? Pues, nos comentas, porque teño aquí anotado, por exemplo, a posibilidade de cambiar a mención registral do sexo en tan só un día.
Claro, saiu moitos bolos de que a xente, pois, o día que se fixo bueno, a publicación da lei no BOE, pois tiña colas nas portas do Rexistro Civil de xente pois, que quería pois, cambiar o seu marco rexistral. Isto non foi así, isto foi un bulo e é un bulo bastante grande. Dentro da lei o que está amparado é que a partir dos 16 anos ti podes facer unha modificación rexistral. Non é chegar ali ao rexistro e decir, hola, sou esta persoa agora, non? Se xa non é así. Se fai unha petición que vai ser estudada e hai un período de 3 meses, que hai que ser ratificada, ademais. Se non chegas ali unha vez só, entrega os papéis e xa está. Tens que voltar para ratificar isto. A partir dos 16. Dos 12 ata os 16 anos, podes facer esta modificación rexistral, pero precisas de acompañamento legal das persoas familiares, tus referentes ou tus tutores legais neste caso, ¿no? Padres máis ou as persoas que sexan as tuas tutoras legais. O sea, que non é chegar ali e facer un cambio rexistral da noite á mañá. Isto non é así. O sea, hai todo un proceso que se vai pasando. Si que hai modificacións coa lei antigua, que xa veremos, que ten que ver tamén con temas que facía mención a corporalidade. Claro, vale. Claro, sí que o sea, son pasos que se dan cara adiante, pero sí que é verdade que o que decías ti, de repente non se volviu loco todo o mundo, non houve colas como se fose a acabar o rexistro se non houvese máis papéis para ir solicitalos o día seguinte, non? Hai un proceso que é moito máis áxil, pero sigue habendo etapas que hai que ir pasando, o sea, isto deixando desmentido que é o que dices ti, non chego, hola, pois é que eu ahora mismo pois non me sinto Nuria, non. Hai un proceso e ten que estar avalado, tens que estar acompañado, porque ao final é un cambio, o sea, é unha transición, non? Importante. Sí, sí, además, o que penso é o que si unha persoa que ten un sexo rexistral asignado ao nacer ou establecido ao nacer en base aos seus xenitais e non está en acordo con este rexistro, para que faga este proceso de cambio, este cambio de sexo rexistral, o nome tamén, hai todo un proceso que modifica toda a tua estrutura familiar, a tua estrutura, vamos a decir, o teu marco, ¿no?, de identidade. O sea, que non pasas simplemente para decir, como se fixo tamén un bulo, ¿no?, de tener ventaxas fiscais polo feito de ser muller, ou acceder a programas polo feito de ser muller, porque se falaba moito da transición de homens a mulleres, vamos a decir así, ¿no? E isto non é así. Non se fai un cambio rexistral da noite a mañá. De feito, hai un bulo moi extendido de que unha persoa estaba opositando para a policía local nunha aldea, nunha cidade pequeniña, comezou a oposición con esta identidade ou sexo registral como designado como home, pois eu cambiou a muller para ter unhas vantaxes nas probas físicas. Pois isto non se beneficia, porque vai ser pasado pola oposición con un nome que empezou, con a identidade que empezou. Efectivamente. Claro, o sea, temos que ser... Ten que haber unha coherencia ao final, non podemos facer un pouco que nos dé a gana, porque temos unhas bases, hai que ir superando bases, como a todo, porque o que dices, ten que pasar, hai 3 meses para que isto sexa efectivo, hai que volver a ratificar, etcétera. Non é chegar a encher. E, ademais, se se ve que esta persoa está facendo simplemente para obter beneficios, entre comillas, sociais, ou beneficios, neste caso, pois, aprobar unha posesión, ou ter máis vantaxes fiscais, ou que sexa, que non existe, vale? Eso é unha fraude de lei. Ollo. Efectivamente. Temos que ter presente que o sea, que todas as leis se hermanan entre todas, ¿no? O sea, independentemente de que tipo de lei, pero hai uns estándares que non podemos deixar de atrás. O sea, non podemos estar defraudando por querer conseguir algo de xeito, entre comillas, moitas comillas, máis rápido, máis sinxelo, máis dinámico, ¿no? Tamén se decía
que claro, esta lei promove que os menores se hormonen. Claro. Se fala así como que algo moi chea, ¿no? E moi grande, pues isto promove que os menores se hormonen, e venga. Sí, es outro dos bulos que están aí incorporados na sociedade, non? E que influye moito cando a xente non coñece. Por iso eu sempre estou convidando, por favor, que leer a lei, ler o que pon na lei antes de acceder a calquer información que podas ter en Google, que pode ser información equivocada. Ben, Ima. Entonces, o que vai a lei justamente ao contrario. Antiguamente, a lei antigua o que falaba era que tiñas que ter un período de hormonación mínimo de 2 anos para poder acceder ao campo registral. E, ademais, pasar por procesos de entrevistas con psicólogos, con psiquiatras, que non estivera vinculado con ningún tipo de afección mental, ou seja, que había todo un trámite sanitario enorme, que tamén viña derivado de que había a OMS dicía que era unha enfermedade aínda, que había unha disforia, que había pues, unhas características especiais que había que tratarlo, pois o que fai a lei é dicir, ti non tens por que facer modificacións no teu corpo para poder facer un cambio de sexo registral. Porque, claro, antiguamente, moitas das persoas trans víanse abocadas a ter que facer cambios corporais para adecuarse a unha imaxe moi femenina ou unha imaxe moi masculina que derivado pues, de uns estereotipos de xénero moi comuns na nosa sociedade. Pero facer modificacións no teu corpo implica pues, ter unhas bases sanitarias tamén que estexan acordes coas necesidades que teña, pero non a obrigatoriedade. Dábase casos moi potentes de que coñezo unha persoa personalmente, que agora pues, é unha persoa activista que fundou unha asociación, porque esta persoa quixo quitarse as mamas, quitouse as mamas, e a obrigaron tamén a quitarse o útero e ovarios. Hoxe en día isto non está contemplado, porque se veía que eran formas moi violentas, porque era como, se ti queres realmente ser un home, vai ser un home al 100% e podes ter úteros e ovarios. O sea, son categorías completamente distintas, que poden estar interrelacionadas á identidade, ao biolóxico, á expresión de xénero, á orientación, sí, porque iso fai parte da persoa, pero non ten que ser categorías determinantes para que tú tengas unha expresión máis masculina ou máis femenina. Eso depende de como sea a túa expresión de xénero, pero que non influya no cambio registral. Claro, unha cosa é que te forcen, ¿no? Porque para conseguir algo tens que pasar por esto, ¿no? O sea, o que dicías ti, pues se queres ser un home, va a ser un home, xa verás como va a ser un home, ¿no? Que é un pouco así, como un pouco intimidante, un pouquiño moi coaccionado todo este proceso, no que ti, a nivel registral, igual, o sea, non precisas de todas estas, paso pola vía sanitaria neste caso, non fai falta que as intervencións quirúrxicas, porque eu, como persoa, pois non o necesito, non me vexo nesa necesidade, non? O que eu quero é que a nivel registral, efectivamente, pois, poder recoñecerme como realmente me sinto. Outra cosa é que a nivel físico eu necesite ou queira, no? Pois, outro tipo de cambios que sí que xa teñen pois, unha hormonación ou unha intervención, etc., pero que son dous conceptos que con esta lei se quedan, no? máis separados. Era unha modificación física para cambiar o teu sexo registral. É o que ampara esta lei que era tan necesario. Porque, ademais, acceder a moitos dos tratamentos pois, era bastante complicado. E moitas veces pois, se topaba con obsesións de conciencia, bueno, pois, situacións que non correspondían aos dereitos que as persoas trans ou as persoas que queran facer un cambio físico tamén queiran, non? Claro, por eso xa nos queda aí un pouco tamén un pouco explicado o seguinte, que viña que esta lei promove as operacións de modificación xenital en menores. Ademais, como que nos vamos a esa parte de menores, non? Porque igual son como máis
máis frágiles, máis, no, que se entende como que son frágiles, que de repente, ai, que pode cambiar de opinión. Claro, é que, a ver, vamos a aclarar esta cousa. Non, ninguna lei debería promover, no, cousas tan fortes como estas que estamos dicindo. O sea, nin hormonacións, nin modificación xenital, etcétera, etcétera. Sexa menor ou non. O que sí que, o sea, o que debería promover a lei que promove es que se ti sí queres acceder a tratamentos, tenga dereito a accederlos. Efectivamente. Claro, o sea, pero aí va parte da túa, vamos a decir, da túa necesidade ou da túa decisión, ¿sí? Hai un documental moi interesante que vos recomendo que o vexades, que seguramente está na 2, na televisión española, na plataforma online, o podedes ver, que se chama O sexo sentido. E se non por internet, con libre acceso, o podéis ver. E ali hai historias, varias historias, creo que son 4 ou 5 historias de menores trans que falan pois, do seu proceso, ¿no? Ou unha asociación que se chama Arelas, que está presente en Galicia, que é a Asociación de Menores Trans, que tamén podes acceder a información, material, falar con elas, para que tamén vexades que isto non é algo de onte, pois eso está aí. E tamén hai outra que para min é referente que se chama Naicen, que está no País Vasco, que ten materiais e programas moi interesantes. Entón, o que fala a lei, que sí que é importante resaltar, é que as persoas transexuais, os menores de 12 anos, intersexuais, que son persoas que nacen coas características xenitais pois non definidas como propiamente vulvo ou non definidas como propiamente pene, por exemplo, vale? Non sexan sometidas a operacións caso non sexan necesarias por motivos de saúde. Ollo, eso é outra cousa, vale? O sea, porque antes, por exemplo, cando nací unha persoa intersexual, o que se podía facer, por exemplo, era facer unha vulva porque era máis fácil, vamos a decir. Claro, hai toda un componente pois, genético, biolóxico, ou seja, que non interfire no seu desenvolvemento físico ou funcional, pois que non se faga ningún tipo de intervención a menores de 12 anos que se seguía facendo. Pois entón a lei ampara a que iso non sexa así, que as persoas pois, estexan, que a súa integridade física estexa acompañada, garantizada e protexida. Claro. Así que unha cousa tamén que hai diferenciación, que as persoas teñen que saber. Unha cousa é o proceso de hormonación e outra cousa son os bloqueantes hormonais. Imaginaros que eu sou unha persoinha que me identifico como home, pero teño vulva, vagina, e vou comezar o proceso da menstruación, vou comezar a menstruar e que iso me supón un cambio físico ou un deterioro mental bastante potente, hai bloqueadores hormonais, que obviamente que hai pois, un traballo con as familias, un traballo coas criaturas. Unha criatura, pois, máis ou menos, as criaturas que vemos, non? Que son transexuais, falan xa dende moi pequenas, xa se refiren a elas ou a eles de maneira moi categórica, moi pequena. Entón, imagina que para ti supón un sufrimento que te baixa a menstruación e queres facer un bloqueador hormonal, iso pois, sí que poden ter acceso, o sea, se garantís estes dereitos. Ninguna familia vai a someter as súas criaturas a algún tratamento físico ou a algún tratamento hormonal por capricho. No, bueno, non me colle na cabeza, claro, o sea, ademais que son procesos moi invasivos, ao final son son hormonas que están activas no teu corpo e modifican e é que cambia todo. Claro, e unha cousa que tamén as persoas ás veces non pensan, non? E dice, vale, ti como sabes que eres muller? Porque o sintes. Ti como sabes que eres home? Porque o vives, porque o sintes. Ti como sabes que eres unha persoa non binaria? Porque o vives, porque o sintes, non? Hai moitas formas de ter a túa identidade. Cando ti realmente corresponde, non? Con as persoas cis, corresponde vulva, vagina, identidade muller e te expresas socialmente como se supón que ten que ser unha muller de maneira un pouco máis femenina, que iso dá para outro directo, ninguén te cuestiona nada. Non sei xa. Entón, cando unha persoa trans fala da súa identidade, porque hai todo un cuestionamento dentro da esfera moi inquisitiva, ademais, sobre esta identidade, non? Acompañamos, damos toda a información,
buscamos toda a información, compartimos con outras redes de familias e de persoas que tamén están pasando polo mesmo, que teñen experiencia que nos poden acompañar, tamén. Dende aquí tamén vos mando este lanzamento, ¿no? Este consello amoroso de buscamos redes, porque en las redes temos maior capacidade de información porque outras persoas tamén pasaron por esta situación. ¿No? E buscamos que é moi importante tamén. Claro, non é unha cousa nova, xa temos precedentes, non? Que nos poden axudar, que nos poden asesorar, que nos poden contar as súas vivencias tamén, non? Comparando, porque pois todas esas persoas que tuveron que sufrir moitas dos ítems da lei antiga, agora ven pois que se avanzou moitísimo con esta modificación desta lei, con esta nova lei. Entonces, claro, impulsar, ¿no? Como persoas que pasaron, pois, certos calvarios, ¿no? En moitos casos, certos calvarios, para poder sentirse como realmente se sentían, ¿no? Ser, a nivel rexistral, pois, o que realmente, como realmente se sentían, pois ver que houve este avance, pois tamén pode axudar a acompañar outras familias, outras persoas, a acelerar procesos incluso, ¿no? Porque teñen máis experiencia e poden dar pois todos esos pequenos tips, ¿no? De decir, bueno, pois que sepas que eu estou aquí para axudarte. Iso é importantísimo. Apoiarse. Outra cousa que está aí que nos entra na mente, bueno, que xa escoitamos tamén máis veces, esta nova lei permite, porque ademais, claro, promover, permitir, etcétera, ¿no? Permite evadir unha condea por violencia de xénero. Outro bulo. Sí, este bulo moi heavy tamén, O sea, claro, eu son unha persona trans, intento xogar ca lei, ¿no? Que decíamos que por facer fraude, ¿no? Intento xogar ca lei, me vou a identificar como persoa trans porque cometí unha violencia de xénero, unha violencia contra as persoas e me declaro persoa trans e ya está. Claro, este é outro óvulo, ¿no? Que está aí. A lei o que fala é que ti podes ser xuzgado, e falo pues, en masculino, porque a lei de violencia de xénero en España, o marco legal é de parellas e desparellas de home cara as mulleres, polo feito de ser muller, vas a ser xuzgado polo feito cando a identidade que tiñas cando cometiches o delito. Ollo. Que podes comezar un proceso despois, ¿no? Pero cando sexa xulgado, pasados anos se fai falta, porque a justiza a veces é moi lenta os seus tempos, pero cando cometes o delito, está a identidade que tes en o momento de o sexo rexistral que está cando cometes o delito é a que vai ser mencionada e prevalecida a hora de ser xulgada esta persoa. Claro, volvemos un pouco o que decíamos. Non podo xogar ca lei e modificar o meu antollo para defraudar, facer un mal, etcétera. Todo ten un proceso e isto é un proceso máis. Eu cometo unha violencia e vou ter que ser xulgado según o rexistro, no marco rexistral non te estou na mención rexistral, o sea, non hai forma de este feito. Sí, de feito, outro bulo que tamén se comenta, ¿no? E que hai moita polémica aí, é que é unha lei que vai quitar dereito ás mulleres. O sea, isto non ten marco legal que o ampare, o que fai é ampliar dereitos ás mulleres lesbianas, bisexuais, mulleres trans. O sea, ampliación de dereitos non quere decir que se está anulando ou quitando dereito ás mulleres. O sea, eso tamén é importante telo en conta. Os dereitos teñen un marco de inaliabilidade, ningún é mellor que o outro, nem ten máis importancia que o outro, están relacionados e son necesarios, o sea, que isto non ten por onde collelo, vamos. No.
no, pareceme increíble que teña tanta importancia, no, este bulo, cando legalmente non se sostén, o sea, ao final, pois, é o que decimos, non hai nada que diga, pois, pode haber un ápice de dúbida. Non, é que non existe isto, non existe. Igual que o seguinte que nos salta aquí na mente é que esta lei discrimina, porque é outra palabra así como moi potente, non? Discrimina as mulleres no deporte. Porque, claro, Claro. Quen marca os estándares hormonais e de sexo no deporte son as federacións internacionais, non é a lei do marco español, ollo. E, de feito, quen faz as medicións, por exemplo, é o COI, o Comité Olímpico Internacional, por exemplo, nas competicións olímpicas e todo eso son os que faz as medicións de hormonas. De feito, hai mulleres cis que ten altos niveles de testosterona e que as federacións pois non permiten competir. E isto non se fala, por exemplo. Entón, non é o marco da lei do marco español a que determina se poden competir ou se non poden competir. Non mezclemos territorios de actuación. Claro, volvemos un pouco ao que decíamos, nos temos que centrar a nivel España, neste caso, porque a lei é española, non esta modificación da lei, esta lei nova é a nivel España, e as realidades de outros países, de outras comunidades, son diferentes. Igual que nos deportes de élite, por exemplo, estamos nesta situación. Hai unhas federacións maiores que van máis alá a nivel territorio España, que son as que determinan, ¿no? Pois estas medicións de hormonas, por exemplo, quen pode e quen non pode participar. Entonces, aí estamos un pouco atados, pero non significa que discrimine as mulleres. O sea, eso es. Efectivamente, non significa que isto sexa unha discriminación de cara ás mulleres. E que hai outro tipo de medicións que teñen que ser tomadas en conta. Un bulo que salió moi potente foi de Lia Thomas, pois unha nadadora que gañou unha competición e que claro, dixeres que non pode competir, ¿no? Porque se veía que a súa corporalidade pois era máis grande que a outras nadadoras, pero dá a casualidade que as súas compañeras coas que competiran sí estaba de acordo de que competiran. Claro. Que isto non se conta. Pues entón, hai que ver diversos lados dunha mesma noticia, non vos quedaros con o primeiro titular, buscar comparativas, buscar, realmente as noticias de unha maneira xeral para non ter simplemente unha mirada. Efectivamente, temos que ter esa mirada máis crítica, non? De decir, teño este titular, vale, pero me vou quedar solo co titular? Debería quedarme solo co titular? Hai que afundar un pouco máis porque despois chegan pois esas fake news, ¿no? que nos invaden e que fan e que promoven todos estes bulos que estamos hoxe aclarando e desmentindo. E ademais hai unha cosa que se está dando moito na internet, que é a infoxicación, que é un xurista que o nomeou, ¿no? Como poñer noticias justamente para crear bulos, para que eso sexa así, e a desinformación. A desinformación, con leer a lei, vais poder ter unha información directa sobre o que é realmente. Entón, claro. É necesario. Claro, totalmente. O sea, informarse está ben, é necesario, pero temos que ver que clase ou que tipo de informacións estamos a acceder, a que información accedemos, ¿no? Temos que ser críticos con todo, o sea, non só con esta lei, non, digamos, que ser críticos con todo que nos rodea, vale? Hai que ser consecuentes. Unha última que está aí tamén potente, un outro bulo que nos rodea, dice, permite, outra palabra moi maravillosa, non? Porque todos son cousas promover, permitir, discriminar, etc., etc., permite que os homes que están en prisión, solo declarándose trans, solo con decirlo, ¿no? Pues yo me declaro, ¿no? Solo con declararlo, puedan ir a módulos de mujeres para violarlas. O sea, esto parece que es sacado de, bueno, esto sucede 100%.
Este é outro bulo que está moi metido na sociedade, non? Mira, a lei penitenciaria que regula onde poñemos as persoas nas cárceles, que a cárcel sería outro sistema a pensar, non? De que non é reinserción, pero esa é outra cousa. Sí. É unha lei de 2006. E isto non se menciona en ningún momento na lei de libertades real e efectiva de igualdade real e efectiva para o colectivo LGTBI. O sea, isto non se menciona, isto non está amparado na lei. Non se declara as mulleres se ibas a unha cárcel de mulleres a ter actitudes. Ollo con os bulos que saen en outros países, ollo con as historias que saen en outros países, ollo coa realidade de outros países. Hoxe, iso aquí non é vinculante a esta lei que está vinculante agora. Entón, isto non existe. O sea, o marco legal para isto tens que pasar tamén por un proceso de cambio registral, tens que pasar por todo este proceso, van a mirar se estás cometendo unha fraude de lei, e aí veremos. O sea, pero non é así. Non me declaro hoxe que quero cambiar de sexo registral e amanhã estou nunha cárcel de mulleres ou nunha cárcel de homes, ou nunha cárcel de homes. Claro, esto volvemos ao mismo, ¿no? Todo ten un proceso. Todo ten un proceso e non é, pois igual que non podemos cambiar en un só día a nosa mención no marco registral, isto tampouco vai a ser así. O sea, se estou nun proceso legal, ¿no? Para entrar nunha cárcel, pois hai un montón de cousas a ter en conta. Non só porque eu me declaro, eu me vou declarar, sí, é que eu agora son un home. Entonces, bueno, pois a ver que pasa, non? Ou eu me declaro muller agora e parece que isto que facemos o que queiremos, e que a lei fai o que queira, e non é así, o sea, esta modificación de lei, esta lei nova non está para facer maldades, está para ampliar os dereitos das persoas, pero non podemos entender como dereitos que fagamos o que queiramos, porque a par desta lei, hai moitas outras que teñen que traballar xuntas. Non podemos ler unha lei e mal entendela e promulgar este tipo de bulos. Isto é o que queremos aclarar un pouco neste directo tamén. Sabes? E además o que ven é resaltando o que falábamos no inicio, non? Se fai para a protección de un colectivo pois que sufre moita violencia e moita discriminación. E moita ainda patoloxización da súa identidade. Ollo, sí, o sea, o que ven a garantir e ampliar dereitos, non venen para quitar dereitos a outras persoas, non venen para cambiar ou modificar os corpos das outras persoas, ni siquiera obligar, o sea, non unha obrigatoriedade de hormonación ou de cambio genital ou de modificación corporal, cousa que se había antes, o sea, que o que fai é protexer e garantir uns dereitos tamén para as familias, porque as familias tamén pasaban por procesos discriminatorios en diversos ámbitos. Se buscáis estadísticas de todas as discriminacións que sufren as persoas trans, telita. De feito, moitísima xente gaña moitísimo, gaña moi pouco, están en risco de exclusión social, se abocan a ter actividades laborais que poden ser denigrantes para o seu corpo ou para a súa integridade. O sea, que o que ven é que fagamos unha sociedade máis cuidada e respeitosa cara a todas as identidades, ¿no? Que todo o mundo tenga dereito a ser o que quiera ser. Que eso non quere decir que ti vai a ver mermada os teus dereitos por ser quen eres. O gaia que entendamos que cuidar a todas as persoas e facer unha sociedade mellor. Claro, temos que traballar a nivel social moito aínda, hai moito para traballar, non? Para entendernos todos como persoas. Que a veces se nos olvida que todos somos persoas, que temos todos sentimentos e que todos temos dereitos e que non podemos privar a outras persoas dos mismos dereitos que ten, que pode ter un grupo calquera. O sea, temos que incluir a todas as persoas nos mesmos dereitos, non podemos coartalos, non podemos negarles liberdades. Claro,
Unha das cosas que tamén falaba moito é que tiña un presuposto millonario a lei, e isto é mentira. Entón, ou que as persoas trans maiores de 60 anos iban a ter un subsidio especial e todo eso. Eso tamén é mentira. O sea, hai moitísimos outros bulos que non nos vai dar tempo de falar aquí, pero que estaría ben que se empezara pues, a decir, oye, isto é verdade, isto é mentira, como podo apoiar, como podo realmente saber as verdades sobre bueno, esta lei que ampara os dereitos e que nos axude a ter unha visión respetuosa sobre os corpos e sobre as identidades, ¿no? Para ti e para as outras persoas. Para todo o mundo. Se queremos sacar máis información, onde podemos, a dónde nos dirigimos, que googleamos, ¿no? Ou a quen chamamos? Podes escribir as casas da mocidade, que estamos en contacto constante, ou chamar ao 698 12 46 68, sí, que é o noso teléfono da Federación, pero tamén podemos deixar aí en comentarios sen ningún problema. Podedes escribirnos, pero eu recomendo falar coas casas da mocidade, que está Nuria, todo un equipo maravilloso que vos pode contactar con nós e pois podemos facer unha sesión individual de acompañamento sobre saúde sexual, sobre emocións, sobre sentimentos, sobre dúbidas que podas ter sobre a lei, se tens dúbidas, e podemos buscar información xuntas. Sempre falo que para nós tamén é un aprendizaxe estar con as persoas, é bidireccional, aprendemos moitísimo e que é un recurso pues, que podáis utilizar cando queirades. Efectivamente, recordamos a todas que estamos nas casas da mocidade accesibles, ademais é que a golpe de clic, xa vos lo digo, que non fai falta nin coller o teléfono, nin unha mensaxe. Pois é que quería falar con nós, ou quería falar con Nuria, ou podeme poñer en contacto con Jan. Sí, claro, non hai problema, nós trasladamos toda esta información de xeito moi coidado, ademais, que non andamos, poñemos un cartel luminoso por fora, que sepas que fulanito contactou. Non nos dá xa para eso, o sea, tampouco queremos. Así que podedes poñervos en contacto con nós, vos remitimos allá, a Federación, sin problema, que vos atenden maravillosamente. Son persoas tan fácil para falar que acabades descontando a vida sin querer, xa vos lo digo, o sea, esto é un café que dá para todo e para máis. Así que, se queredes volver a unir aquí na Casa da Mocidade, sacaremos un café para que esas conversas sexan ainda máis placenteiras e vos podades comunicar con máis amor, se é posible, que lo dudo, porque Jan é amorosa, é un amor de por ela. Así que estamos accesibles para vos, para resolver dúbidas, para trasladar esa información e se estades interesados interesadas en que fagamos algún directo de algún tema en específico, desde aquí lanzamos ese chamamento de que están abertas as nosas redes sociais, as casas da mocidade, para recibir todas esas propostas de directos que podades ter para poder resolver máis dúbidas e desmentir bulos, se é necesario, que aquí estaremos. Pois moitísimas grazas, non era un placer, como sempre. Moitas gracias a ti, Jan. O resto, seguimos nas casas da mocidade. Nos vemos na próxima. Ata logo. Chao.